Seña que miremos o caso das celulosas e a loita pola industrialización racional do noso pobo, do noso país. Os casos de Ponteceso, Pontareas, Quiroga, etc. A loita contra a emigración, o desempleo, por un traballo digno no país, que é unha das reivindicacións obreiras máis recentes, ou as reivindicacións que se protagonizaron en Monforte ou Ourense. Seña que se mire o movimento a prol da normalización da lingua galega. Seña que pensemos nas loitas no campo pola seguridade social agraria, pola supresión da cuota empresarial en concreto, ou polos montes veciñais en Arbo, ou as loitas dos traballadores do mar polo control dos parques e viveiros naturales, polas playas comunales, como en Pasaxe ou en Río, comprobamos que as loitas hoxe en Galicia teñen un carácter claramente nacional popular. Para lograr un maior grado de independencia política en Galicia, é preciso que a política económica sea galega e que ceda as institucións federais únicamente aquilo necesario para manter a solidaridade entre os distintos povos. Concretamente, é preciso que Galicia sea dona da política planificadora totalmente, da política fiscal, da política educativa, que participe en planos de igualdade na formulación das políticas monetarias e arancelarias no Estado español. Políticas galegas non se toma como punto de referencia nin como fórmula viable o Estatuto do 36 e nin siquiera se considera como unha fórmula viable a fórmula estatutaria, sin máis. Isto é por unha razón moi simple, porque o réxime estatutario é un punto de chegada e non un punto de partida. O réxime estatutario consolida, fragua institucionalmente unha situación de autonomía que supón unha constitución fundamentalmente unitaria, mentras que o Consello de Forzas Políticas Galegas entende a ruptura como unha ruptura que afecta esencialmente a propia estrutura do Estado e que pon en cuestión esa estrutura unitaria e, por conseguinte, reivindica a necesidade de que o replantexamento que se abra co período constituinte desemboque en fórmulas diferentes, pero fórmulas que teñen, en calquer caso, unha base de inspiración dun principio federal ou confederal. Señores, o Estatuto é un luxo que Galicia non se pode permitir. Ningún problema económico, cultural, social ou político deste país vai se resolver hoxe co Estatuto. E teñan en conta, por exemplo, os que pensan que eso unifica, que na universidade todos os grupos galeguistas e non teñen a súa práctica rebasado con moito a reivindicacións que nos concedería o Estatuto. Estaríamos todos fora da lei, tamén co Estatuto. Entón, que pode decirse do Estatuto hoxe? Antes decías que o povo galego non se ten definido sobre o federalismo e cousas destas. O que está claro que hoxe o federalismo daría un contido moi claro, social e moi progresivo a noso país. Quero decir con isto que sin tronzar o Estado unitario, como dixo Castelao, non hai ninguna posibilidade de construir o socialismo en Galicia. Tampouco o povo galego dixo se está pola dictadura ou pola democracia, pero aquí o presumimos todos. Pois tamén todos presumimos que hai que conquistar máis libertades nacionales, non? Non quero falar máis deste tema, pero aproveito para respostar a algún señor que falou antes. Foi Lenin e non eu quen distingueu entre nación opresora e nación oprimida, e foi Mao e non eu quen falou de patriotismo no caso dos países colonizados como a única forma de internacionalismo. En Galicia é patriota quen está pola liberación nacional e social de Galicia e é españolista quen sacraliza a unidade estatal, así de sinxelo.